Despois de 2 anos sen celebrarse de xeito presencial a consecuencia da Covid, a Escola de Música de Rianxo celebrou esta pasada fin de semana a súa tradicional audición de Nadal. Fixo, ademais, en varias xornadas debido ao alto número de alumnos matriculados. Nas 2 sesións programadas celebradas no Auditorio Municipal, colgouse o cartel de completo, sendo numerosas as persoas que, aínda querendo, non puideron asistir. Foi un público maioritariamente familiar e moi entregado, que seguiu con especial atención as distintas interpretacións dos máis de 100 alumnos que se subiron ao escenario para mostrar, cada un co seu instrumento, os coñecementos adquiridos ao longo do primeiro trimestre do curso. Sen dúbida, un dos momentos máis agardados por todos foron as actuacións dos máis pequenos da escola, os alumnos de música e movemento, así como tamén os 2 primeiros cursos de solfexo, que coa súa peculiar soltura e ante a atenta mirada de todos os presentes, foron quen de interpretar de xeito conxunto unha divertida selección de cancións propias destas datas de Nadal. Especial foi tamén a actuación dos alumnos integrantes da banda infantil. Eles foron os encargados de poñer o punto e final ao festival, coa interpretación de varias panxoliñas. Foi o mellor agasallo co que a escola quixo compartir os mellores desexos para estas datas tan especiais.